Hola a todos, mirad onde me atopo, no medio da natureza. Esta é unha delicia para os sentidos. Se subides o volume un pouquiño, podedes escoitalo cantar dos paxariños. Pois atopome en Vilas en Vento, é un complexo de turismo rural que se encontra en O Pino, a 15 minutiños do aeroporto de Lavacolla de Santiago e a 50 minutos da Coruña. Conta con varias casas de turismo rural que se poden alquilar enteiras e con 4 cabañiñas como esta en altura, que isto é unha maravilla. Vilas en Vento é unha empresa familiar, é un lugar onde as persoas reciben a persoas, un lugar con corazón no corazón de Galicia. Hoxe vou vola amosar toda para que teñades claro a onde tendes que vir. Tamén teñen outra casiña con restaurante no Pedrouzo. Reciben turismo de todo tipo e moitos peregrinos porque o Pedrouzo é o último tramo do Camiño Francés. E tamén moi preto pasa o Camiño do Norte e eles van recoller os peregrinos a ese punto, tráenos aquí a descansar, a gozar da natureza e deste entorno e sobre todo dunha comida caseira con ingredientes do rural, daqui, de cercanía, de proximidade. Galego 100% xa o sabedes. E despois devolven os peregrinos ao seu punto pa que vayan pa casiña, felices e contentos. Esa cabaña é na que estiven eu, ali está a outra, e agora vou vos amosar aquí outra que está escondidinha entre estas árbores. Esta é a dobre, aquí é dúplex arriba, está aquí agochadinha entre as árbores, vedela.
Espero que vos gustara moito o paseo por esta vila. Vila sen vento, recordade, recomendo vos moito a visita. Podedes organizar reunións familiares, dinámicas de empresa, o que queirades. Vos escribídeslle e como empresa familiar están abertos a todo e encantados de recibirvos. Eu penso voltar porque este contacto ca natureza é vital. Aquí na caixinha de descripción que hai debaixo do vídeo deixo vos todos os datos de Vila sen vento. E suscribídevos a canle tamén aquí debaixo no botonciño que hai. Vou vos levar a descubrir moitos recunchos de Galicia e a comer ben, que tamén nos gusta moito. Moitas gracias por verme, espero vos por Instagram e por Facebook tamén. Un biquiño moi forte. ¡Mua!